Bueno, bo día a todos e a todas. Imos dar comenzo a esta convocatoria extraordinaria de pleno do Concello de Fene de 17 de xaneiro de 2023. Esta convocatoria extraordinaria con un punto da orden do día. A aprobación provisional se procede da modificación puntual do Pexón de Fene referente á delimitación dos núcleos rurais de Os Bullos, O Redondo, O Feal, Lubián e O Piñeiro. Paso a palabra ao concelleiro de Urbanismo. Bueno, bo día a todos e todas. Sin repetir todo o debatido, tratado na comisión informativa, sí quería comentar que, por un lado, este é un traballo que se comezou en setembro do ano 20, que tuvo como aprobación inicial por parte deste pleno en decembro do 21, que pasou toda a tramitación, tal como se expón nos informes, pasou toda a tramitación, todas as autorizacións sectoriais das diferentes administracións, e estamos agora nun punto de aprobación provisional do documento xunto coas aquelas alegacións aprobadas, estimadas ou desestimadas por parte do equipo redactor para a súa posterior aprobación definitiva por parte da Comunidade Autónoma, polo Departamento de Urbanismo da Comunidade Autónoma. Pero máis alá do procedimento, que é longo e vai, cando este rematado, ir aos 2 anos e medio, máis alá do procedimento, o relevante e importante é que neste mandato en Fene se van a mellorar as cousas para numerosos veciños e veciñas do noso concello. Estamos dándolle unha solución en gran medida á parroquia de Magalofes, que viña de ter un problema urbanístico grande desde os últimos anos e que todos eu creo que tiñemos claramente detectado e que había que resolver e que ademais vamos a, como dixen cando foi a aprobación inicial deste expediente, pois si funcionaba, se iba no sentido positivo, si era unha cousa aceptada socialmente e políticamente pola corporación, tiña que ser unha liña de traballo máis alá de seguir traballando na revisión do conxunto do Pexón, que tamén estamos neso. E digo porque isto é algo que se pode facer, como está demostrado en canto a prazos, pois nun tempo razonable que os propios veciños e veciñas ven que o Concello pode actuar e pode actuar a favor da construción de vivenda unifamiliar nas parroquias, que pode actuar a favor da diversificación de servizos e de usos terciarios nos distintos lugares do noso Concello. E un pouco esa é a miña primeira intervención neste sentido. O equipo redactor fixo un traballo pormenorizado, seguindo absolutamente todos os pasos que indica a legislación, sendo incluso restrictivos ou restringidos nun inicio no que foi a transformación do solo urbano de Magalofes, excluindo todo aquilo que era inviable desde o punto de vista cartográfico ou desde o punto de vista da configuración da trama da parroquia, dos diferentes núcleos, e logo no proceso de alegacións o que se fixo foi todas as alegacións que se vían razonables, que ademais cumplían en canto á memoria técnica e aos distintos aspectos da legislación e non entraban en contradición con diferentes afeccións, corredores patrimoniais, de paisaxe, etc., pois foi aceptalas e ter coherencia no seu conxunto, que era do que se trataba. Estamos falando que se o proxecto sale adiante de 180 vivendas unifamiliares con posibilidade, además, de eses usos terciarios, tanto hostelería, comercial, pequenos talleres, autónomos, profesionais, que vai a dar vida, ou é o que pretende, e é o que estamos, además, vendo desde a oficina técnica do Concello, desde o Rexistro Municipal, que hai unha demanda alta de vivenda unifamiliar neste momento. Moitas gracias. Partido Popular. Bo día.
Bueno, pois como ben decía o concelleiro de Urbanismo nesta súa primeira intervención, pois eu tamén, digamos que antes de entrar no fondo do asunto, tamén vou facer unha primeira intervención. E que está moi ben o que di, que sí, que con isto a parroquia de Magalofes vai a mellorar, pero mire, eu son de Magalofes e iso non é xusto, vale? Iso non é xusto, porque na mesma situación que está Magalofes, Lubián e o Piñeiro, pois existen moitos núcleos rurales que poderían estar igual en todo o Concello. Por tanto, isto é un parchiño, é ir a cachiños, é ir a cachiños e nada máis, o sea, e discriminar a uns veciños e beneficiar a outros, porque precisamente se un goberno local debe de estar aquí, é para dar un tratamento dentro da medida do posible, das posibilidades, igualitario a todos os veciños. Recórdense que na legislatura 2011-2015 estábamos reformando, estábase continuando a revisión do plan de urbanismo da totalidade, que iso sí que é o xusto que debe de facer este Concello para todos os veciños. Revisar a inclusión dos núcleos rurales que, polo que poida dicir ahora, non quer dicir que no fondo que non este de acordo e que non este ben, pero a forma, eu creo que non, a forma non é. E en aquel entonces, cando se estaba con esa revisión, o borrador da nova Lei do Suelo de Galicia acababa de entrar precisamente no Parlamento de Galicia. Naquela o equipo redactor, que é o mismo que está hoxe, é o mismo que fixo esta modificación do núcleo rural, se lle dixo que aminorara un pouco a marcha porque, a partir e orientando xa esa revisión hacia esa lei do ano 2016, e que, por tanto, esperara porque era inminente a súa entrada en vigor. Como así foi? Pasaron as eleccións de 2015 e recordo perfectamente que no mes de febreiro do ano 2016 entra en vigor a nova Lei do Suelo de Galicia, estaba un dos membros do seu grupo de concelleiro de urbanismo e se lle dixo que cando iba a continuar ca revisión do plan. E contestou, está nas atas, non o fixen nin o penso facer. Bueno, pois moi ben. Desde aí pasaron, gobernaron vostedes 3 anos. Agora levan outros 3 anos, son 6 anos. Perfecto que para facer unha revisión puntual deste tipo 2 anos e medio xa é bastante tempo, pero bueno, se pode ir facendo. Ben, vale, evidentemente, claro que é así, pero o xusto non é o correcto. En este caso, a revisión que se fai en Magalofes é correcta, pero comprenderá e estará comigo que a revisión non é xusta. E fora xa de consideracións, vamos a decir así, de primeira impresión, falando do tema que hoxe nos trae aquí, nosotros, na comisión, fixemos unha suxerencia, porque evidentemente estamos de acordo co traballo que fixo o equipo redactor, pero hai que ter en conta que temos aí un informe xurídico e técnico emitido por os funcionarios deste Concello que digamos que non axuda demasiado, ou non é que non axude, advirte de que habría que facer algunha cousa máis. Por parte nosa, na comisión se dixo que era moi conveniente, sobre todo, para o que despois falaremos no núcleo do Casal, facer ese estudio económico para xustificar a ampliación do núcleo rural, como ese caso, porque así como eu creo que no que é o caso das Queiras, indo tanto hacia, que chaman igual, pero bueno, indo tanto hacia a pista polideportiva como hacia a festa do cabalo, está xustificado. Por qué? Pois porque hai continuidade ou a ampliación dese núcleo rural non se sale da contorna das vivendas actuales e ao mesmo tempo hai unha dotación de servicios municipales, digamos que moi superior a outra zona do Casal, onde non existe unha dotación que se fixo no seu día, pero como ben di o informe técnico, no Concello non consta. Entón, son dúas cousas moi diferentes. Entón, agora, a ver se por correr moito, pois vamos a ter que dar un frenazo. E ao mellor, pois sí, vale, perfecto, canto antes se mande para a Xunta, mellor, antes virá, pero, e xa entrando un pouquiño no que é o fondo do asunto, para non repetirnos despois xa e facelo todo así seguido, nosotros creemos que, evidentemente, isto, se vai e sale así para a Xunta, vai mal, vai coxo. Nosotros, no fondo, e o volvo a repetir e o digo, o noso voto vai a ser favorable, pero iso non quere dicir que non se vexan as cousas que nosotros entendemos que se poden
se poden corrixir para unha maior seguridade. Porque se isto ven de volta, que vai a ser? Pois unha maior frustración para os veciños. É dicir, non, volver outra vez a seguir as instruccións da Xunta e, ao mellor, a facer o que non fixemos agora que podíamos facelo. Acórdese que estaba o seu grupo gobernando tamén cando foi o Plan Parcial de Centieiras e cando había un informe xurídico e técnico en este Concello que decía que o coeficiente de edificabilidade non podía ser o 0,64, que non recordo agora, se tiña que ser o 0,62 ou o 0,60, empeñaronse en ir para lá e ao final se perdeu o tempo. Entonces, como advertencia é esa, é dicir, nosotros nos gustaría que no suposto das queiras, non estamos conformes co que di o informe xurídico e técnico. Evidentemente, esa ampliación de núcleo rural, se hacia a pista polideportiva, se hacia a festa do cabalo, non se sale da contorna das edificacións que hai hoxe en día, non vai máis alá. Por tanto, aí ese informe técnico, ese informe xurídico, di que parece convinte unha maior xustificación da aceptación deste grupo de alegacións. Entonces, unha maior xustificación da aceptación deste grupo de alegacións. Vale. Pero é que despois, no casal, se nos di á vista dele non se considera suficientemente xustificada esta ampliación de suelo do núcleo rural pola superficie que implica a afección a criterios marcados polo IEE e derivados das directrices da paisaxe. Requiere consulta ou unha maior xustificación máis profunda, pero é que claro que a propia Lei do Suelo de Galicia para estes supostos di: en este caso, a Lei do Solo de Galicia establece que a expansión e necesidades de crecemento do suelo do núcleo rural deberase xustificar cun estudio socioeconómico establecendo a estrutura, tipoloxía e morfoloxía máis acorde ca conservación da paisaxe. Por tanto, eu creo que con un informe socioeconómico, que creo que era bastante fácil de hacer, poderíamos xustificar esa expansión do núcleo rural sin problema ningún, que é unha expansión boa e beneficiosa para os veciños. Por que? Pois porque desde este Concello se pode acreditar que levamos anos sin dar licencias para a construción en altura e anos con solicitud de licencias unifamiliares por un tubo, tanto na zona de Magalofes como na de Sillobre, como na de Limodre, como en todas as do Concello. Por tanto, iso sí é unha realidade constatable polos datos que poden constar e que constan en este Concello, que non hai demanda de suelo para a altura e si hai demanda de suelo en superficie para unifamiliar. Logo, despois, temos que unir o tema da pandemia, que tamén influe en isto, no senso en que a xente que estaba antes, bueno, pois digamos que moi contenta nun piso, hoxe xa non está tan contenta. E se pode e ten a posibilidade de acceder a unha unifamiliar, o vai a facer e, por tanto, é un incremento de demanda. Socioeconómicamente tamén, vale, temos aí ese contrato de Navantia Ferrol que botou a andar por fin, dunha vez, e temos que a factoría que temos aquí, por desgracia, xa sabemos que non vamos a facer máis barcos, está sufrindo importantes cambios, importantes ampliacións, importantes inversións e que ao mesmo tempo está xerando unha actividade económica que vai a ser bastante trascendente. Entonces, se temos esas cousas xa que son a base, evidentemente o meu traballo non é facer estudios socioeconómicos, pero comprendo que esa é unha base importante para fundamentar ese estudio. E, por tanto, se a alguén que leva unha muleta lle podemos poñer dúas, poñémoslle dúas non porque vaya máis grave, sino para que vaya máis seguro. E creo que en este caso, esa maior xustificación dese núcleo das queiras, que ese é, para min, desde logo, visto e incluso o informe técnico xurídico, esa ampliación é de libro, o sea, ben. A da baixo do casal non é tanto de libro, porque aí sí que hai ampliación. Aí sí que hai ampliación porque nos vamos fora do que son, na delimitación do núcleo, nos vamos fora do que son as construcións actuales e non hai dotación de servicios. Iso non quere decir que non este ben esa ampliación, que desde logo a nosotros nos parece ben, e que no seu momento dotacionalmente respecto dos servicios que están, bueno, pues terían que ser obxecto de cesión ao Concello, bueno, habría que facer cousas moi diferentes ás que hai que facer nas queiras. Entonces, se non sale de libro e no outro non vai a salir de libro,
Pois aquí, no que non vai a salir de libro, vamos mal. E no que vai a salir de libro, cando nos piden unha maior xustificación da aceptación deste grupo, para a aceptación do grupo de alegacións, que non ten nada que ver, pois creo que tamén deberíamos apoiar e facelo así. Non por nada, sino porque somos conscientes e sabemos, e me retrotraio outra vez ao tema de Centelleiras, para salvar ese informe técnico xurídico, se fixo un informe privado, se encargou un informe privado. Bueno, pois hoxe en día temos que considerar, como dicía o concelleiro de urbanismo, que a todo isto, a parte da técnica, tamén lle hai que poñer un pouco de política, non? Temos que considerar que o informe que emite o equipo redactor amosa a voluntad política, en este caso vai a ser, supoño, que da maioría deste Concello, non? E iso é así. Pero o que falamos o outro día na comisión, cando isto chegue a Santiago, o primeiro que van a mirar é o informe xurídico e técnico, porque parten da base, como sabemos todos, que o informe do equipo redactor obedece máis, digamos, que a intereses particulares, intereses políticos, moi bons, que con eso non lle estou sacando ferro ao asunto. Pero o primeiro que van a mirar é o que emitiron os funcionarios. Por tanto, eu volvo a repetir, o voto do Partido Popular vai a ser favorable á creación dos núcleos rurales, pero que nos houbera gustado que fora con eso, porque ao mellor vamos a perder 6 meses á Xunta, e sin falta, porque creo que era algo facilmente, que era factible e que se podría facer sin problema ningún. Gracias. Partido Socialista. Ben, bo día a todas e a todos. Decir que o Grupo Municipal Socialista non está de acordo en que se sigan facendo modificacións puntuais do plan e aposta por traballar para realizar a actuación íntegra do PSOE. E aínda que o sentido do voto vai a ser positivo, que non vai a interceder no avance do urbanismo, rogamos que se modifique o PSOE e que se actualice para que cumplan as normas urbanísticas actuais de Galicia. Gracias. Grupo Mixto, Esquerda Unida. Bo día a todas e a todos. Nos estamos de acordo con todo o que se plantexe aquí e imos a votar a favor. Moi ben. Bloque Nacionalista Galego. Bo día a todos e a todas. Nos estamos a favor. Concelleiro. Bueno, eu non quería hoxe xerar un debate descontextualizado. O Concello de Fene ten PSOE dende o ano 75, que foi revisado en dúas ocasións, no 85 e no 98. E ten unha revisión contratada na que estamos traballando. E iso foi informado nas comisións informativas. De feito, contamos, e o saben perfectamente, que está contratada a cartografía do termo municipal e os técnicos que o teñen que o están facendo, pois agora a principios deste ano teñen comprometido entregar ese traballo. A partir de aí se sigue traballando no estudio de mobilidade, no estudio ambiental, documentos que son obligatorios desde fai non desde o 16, sino desde que se aproba o regulamento da Lei do Solo, é dicir, desde que se aproba a Lei do Solo no 2016 ata que se aproba o regulamento e distinta normativa sectorial que o desenvolve, pois foron pasando anos, non? Entón, estamos nese proceso. Sin ter esa documentación previa, o equipo redactor non podía traer un documento para a aprobación inicial. Entón, o primeiro era sacar esa documentación previa e é no traballo que se está, non? E se está facendo. E, además, eu conto, xa digo, que en breve prazo teñamos a cartografía e a partir de aí podamos contratar os estudios ambientais, que é un estudio específico, e o estudio de mobilidade, que é un estudio específico que non tiña contratado o equipo redactor. E ese é un traballo que se está a facer. E, paralelamente, e quen coñeza o dinamismo do urbanismo,
pois debía sabelo, paralelamente incluso os peixóns que están correctos, adaptados, fan modificacións puntuais. Pero no noso caso, no caso de Fene, en particular no caso da parroquia de Magalofes, dábase unha situación absolutamente desaxustada e contradictoria. Temos veciños, temos vivendas, temos unha calificación urbanística totalmente enfrentada coa realidade e a única forma de resolvelo era con unha modificación puntual. Precisamente, además, porque existe demanda de construcción de vivenda unifamiliar nesa parroquia. Pero eu non me vou limitar a falar da parroquia de Magalofes, porque podemos falar do núcleo de Piñeiro na parroquia de Maniños. Non hai tantas zonas no noso concello que estén nesta situación. No noso concello hai unha situación no solo urbano bastante ben definida, hai unha situación de conxunto coas áreas de planeamento que son un problema grave para o desenvolvemento do concello, pero que non poden ser obxecto, esas sí que non van ser obxecto de modificacións puntuais, salvo que sexa para degradalas ou rebaixalas ao solo rústico, que na Xunta non tería ningún problema e o poderíamos empezar a facer mañá, pero aí sí que por cal empezamos. Entón, ese sí ten que ser unha actuación de conxunto na revisión do peixón. E en canto ao solo de núcleo rural, que é unha tipoloxía moi acorde coa morfoloxía e o tipo de asentamento do solo en Galiza, pois eu creo que empezar por sitios que teñen problemas máis agudos e que necesitaban unha resposta máis áxil, e ese foi o criterio, ese foi a razón. O núcleo de Piñeiro está afectado por unha ata hoxe afectado por unha estada provincial que deixa todas as casas fora de ordenación, todas, que é un perxuízo brutal, e podemos ver en que situación están moitas vivendas en aquela zona, non? E é un núcleo con todos os servizos que non ten sentido deixar caer. Cousa que lle dicían aquí algún técnico municipal, su casa está para desaparecer. Claro, eu creo que ningún político de Fene se atreve a dicirlle iso aos seus veciños, que as casas están para desaparecer. Eu creo que nós temos a obriga, cando encima hai vivendas incluso protegidas desde o punto de vista patrimonial, porque teñen unha relevancia arquitectónica. Entón, o que se fai nesta modificación, que podía ser outra, e se podía empezar por outra parte, pero tamén houve aquí 2 anos e medio ou 3 anos para propoñer outras cousas. Eu nunca neguei esa cuestión. E máis, xa lles dixen en algunha ocasión e que a intención do goberno sería seguir transformando o suelo rústico apto para urbanizar, que está así no peixón actual, en solo de núcleo rural, porque esa é a súa definición. Porque non ten sentido ter terreo neste concello que antiguamente que actualmente se chama suelo rústico apto para urbanizar, que é rústico, pero non se pode urbanizar. No que hai vivendas, no que hai servizos, no que é a periferia do solo urbano. Ten que haber esa transición entre o solo urbano e o solo rústico. E esa transición é o solo do núcleo rural. E en Fene é clarísimo. Pola configuración morfolóxica do noso concello é moi fácil de definir. E só hai que velo. Miremos que é solo rústico apto para urbanizar no peixón, e ese é o solo que está chamado a ser solo de núcleo rural, coas súas afeccións, coas súas proteccións, lóxicamente, respetando toda a normativa sectorial que existe, e nós, evidentemente, non a vamos a contradecir cando ten sentido tanto a protección de cauces, a separación de estradas, masas forestais, etc. E a propia costa, non? Entón, nese sentido, a decisión política, e esa sí é unha decisión política de arrancar unha modificación puntual nun problema onde hai un problema grave, pois é evidente. E como decía o portavoz do Partido Popular, se a situación fose outra, que houvese unha gran demanda de vivenda en altura, se desenvolverían as APEs existentes, ou polo menos as máis pequenas non terían ningún problema en desenvolverse. As máis grandes, todos sabemos que, polo tamaño, teñen unha concepción podía ser acertada no ano 2000, eu
non vou entrar a valorar eso, hoxe están totalmente desfasadas. Son uns tamaños que non hai promotoras de momento inmobiliarias que desenvolvan ese volume de vivenda. Entón, podíamos actuar parcialmente en outros sitios? Sí, habría que poñerlle nomes. Nós o que detectamos eran problemas graves en donde se está actuando, problemas moi graves. Entón, por esa foi a decisión. Os políticos estamos aquí para tomar decisións acertada ou equivocadamente. O que sei é que hai moitos anos que non hai unha modificación deste pexón parcial deste calado. Houve modificacións normativas pequenas e dúas, a dos peches e a do uso terciario do polígono, pero son normativas, que podemos facer outra mañá de outra cousa, pero a nivel de ordenación do chan é a primeira, e a primeira que vai en consonancia coa actual lei, e eu creo que si ten, como me parece que acabo de oír, o voto favorable da corporación, vai ser unha modificación moi fácil de defender ante a Xunta de Galiza, ante o Departamento de Urbanismo da Xunta. E en canto á controversia que poda aparecer na aceptación de algunhas das alegacións, se aceptan todas se asumen, todas as que se aceptan, porque encaixan normativamente, e, efectivamente, o informe técnico e xurídico do Concello entra en matizacións que son as dos técnicos. Obviamente, se poden xustificar máis? Pois sí, se poden xustificar máis. Ora, hai cousas que son evidentes. Nas Queiras, a primeira casa daquela zona é a que quedaba fora do núcleo, que iso é conocer un pouco o noso Concello. A primeira casa que existe quedaba fora do núcleo. Bueno, a razón pola que quedou fora, bueno, cuestións puramente técnicas ou burocráticas no seu momento. Non tiñamos cartografía da zona. O equipo redactor non tiña cartografía e a casa quedou fora. O lóxico é que o sitio por onde empeza o núcleo, o lóxico que sea parte do núcleo, non que quede fora. E se incluíron sin ningún problema. E con todo sentido e con un parcelario acorde e afín ao que hai ali, unhas parcelas amplias con vivendas unifamiliares. E na zona do Casal, efectivamente, hai unha contradición entre o como determinaba o pexón históricamente aquela zona como urbana, as transformacións que se fixeron e que se permitiron por parte deste Concello de facer parcelas de 500 metros, que se agora 4 ou 5 parcelas que quedan ali as deixamos en rústico, e iso eu creo que entende calquera, son 4 ou 5 problemas que quedan aí metido entre casas, porque efectivamente non rematan nunha casa como o resto da zona, pero si están rodeados de vivendas. Entón, eu non teño nin interés ni desinterés, simplemente aplicar el sentido común e buscar equilibrio entre o parcelario existente, as clasificacións que se lle diron por parte deste Concello a determinados solos e, digamos, polo que estuvo pagando a xente, que entende todo o mundo, e a realidade que temos a día de hoxe. Podemos facer estudios socioeconómico e podemos buscar unha maior justificación, pero eu creo que non hai mellor justificación que ler o propio documento e a propia aceptación das alegacións por parte do equipo redactor. Cumprimos en porcentaxe de vivenda, cúmprese en canto a cumprimento da memoria normativa, norma técnica, por tanto, o que hai que ver desde ese punto de vista é a parte estritamente técnica. Cúmprese ou non se cumpre. Xa dixen ao principio, a proposta inicial non foi expansiva, foi máis ben restrictiva. Foi restrictiva en número de parcelacións, foi restrictiva en canto á superficie, en fondos de parcelas, non foi unha modificación expansiva, todo o contrario. E o único que se fai é aceptar esas alegacións, lóxicamente, porque cumplen co conxunto dos criterios que se establecen no núcleo. A Xunta ten 3 meses para responder e nós temos eses 3 meses para falar con eles e explicar algunha cousa que hai que explicar aquí. E eu, además, aí xa convido a todos os grupos a participar nesa explicación, porque eu creo que así como hai un aspecto técnico
bastante evidente, que se xustifica perfectamente, hai un aspecto político que non é menor. As modificacións do pexón, parciais ou totais, sempre van mellor se teñen un apoio de toda a corporación. Sempre. Eso é indubidable, porque nós somos os representantes dos veciños e se nós, como representación dos nosos veciños e veciñas, apostamos por unha modificación do pexón, a administración, neste caso autonómica, que é a que ten a competencia final na aprobación, vai ter moito máis complexo buscar argumentos técnicos, porque outros serían argumentos políticos absolutamente, injustificables. Entón, ou se justifican técnicamente que un proxecto vale ou non vale, cando hai un consenso político e hai unha argumentación técnica, ou senón, pois non hai, non lle vexo moito máis percorrido, non? Ou son 3 meses de contestación e senón aprobación. Entendo que por silencio, se non contestan, pero son 3 meses, vale? Moitas gracias. Partido Popular? Sí, moi brevemente, porque tampouco é que este tema vai a dar para moito máis. Respecto do fondo do asunto, xa non me vou a referir máis ao fondo, porque, xa dixemos que estábamos de acordo e que vamos votar a favor, o sea que tampouco vou a reiterar, non? Pero, sí que hai determinadas cousas que agora nesta segunda actuación, pois, convén recordar, non? Porque, evidentemente, o Partido Popular tamén no seu momento, cando estaba aí, promoveu a modificación dos usos do polígono. E as que tuvemos que oír. As que tuvemos que oír, intereses personales, intereses espurios, intereses de non sei que, e logo que se move detrás dunha modificación puntual, sea donde sea. Intereses, evidentemente, e en este caso son intereses moi lexítimos, se está beneficiando aos veciños e se está ampliando unha zona e convertindo no que ten que ser o uso de verdad, pois, en adaptalo á lei, digamos así, non? Pero, fora de todo eso, eu volvo a dicir o mesmo. Se agora mesmo o que estamos facendo e se identificaron esos 5 núcleos, así como vexo Magalofes e Lubián, Maniños non o vexo tanto, pero é igual, porque Maniños hai zonas similares a esa. En cambio, esas outras zonas similares de Maniños se van a quedar sen a actuación. Entón, que estamos facendo agora? O que estamos facendo é andar a cachiños, andamos a cachiños. Pero que é o que estamos facendo? Convertir o suelo rústico apto para urbanizar en suelo de núcleo rural. Por qué? Pois porque a Lei do Suelo de Galicia do ano 2016 así o contempla. Por tanto, o xusto para todos os veciños de Fene sería que esa revisión beneficiara aos intereses de todos os veciños, non dunhos cuantos veciños. Entre eles eu, que por iso me calo, que tamén aclaro que eu non vou a votar, porque, lógicamente, eu fixen alegacións, non? Pero iso é así, o mesmo que se fixo ali no Camiño do Regueiro, e, en fin, a cachos por un lado, a cachos polo outro. Eu creo que iso non é así, e volvo a dicilo, me parece discriminatorio para lugares como tan próximos a Magalofes, como é a parroquia de Sillobre, ou incluso a parroquia de Limodre en determinadas zonas, fora, digamos, do que chamamos o centro urbano, que son parroquias pequenas, pero que teñen certa entidade a raíz daquelas edificacións que se fixeron no seu momento. Entonces, pois, a verdade é que temos a legislatura acabada, non? Pero eu diría, pois unha vez que fixemos este esforzo, non? Que non lle quito o seu mérito nin o seu traballo, o que fixemos aquí se pode haber feito para todos. E quizás, simplemente xa non estou falando da modificación do plan de urbanismo, senón da conversión daquelas zonas todas que pode haber dentro do ámbito do Concello en núcleos rurales. Pois, evidentemente, claro que sería moito mellor. Pero, visto lo visto, pois, evidentemente, nos vamos a votar. Gracias. Partido Socialista, alguna outra intervención? Nada, tan só volver a reiterar noso rogo de que a próxima modificación sea íntegra, nada máis. Gracias. Esquerda Unida, BNG, nada. Ninguna outra intervención, concelleiro? Eu felicitar a todos os grupos por apostar por esta modificación, garantizar que se o que lles fala mantén certa responsabilidade en este Concello non vai ser a última,
E eu digo como penso, e eu penso que no Grupo Municipal do BNG e neste goberno temos claro que temos que estar para atender os intereses dos veciños e das veciñas do noso concello. No conxunto, sí, pero eu creo que tamén hai algo que é moi importante. Dentro da nosa capacidade, dos nosos medios, do noso tempo, temos que atender aquilo que é primeiro máis urxente. E nos detectamos que no urbanismo isto era o máis urxente. O detectamos. Podemos estar equivocados? Non vou discutir. Eso o tempo o vai dicir. A toro pasado, ou cando xa pasaron 2 anos prácticamente e medio, é fácil vir aquí e decir que claro, que había que facelo con todo. Claro que sí. Claro que sí. Con oficina técnica sin técnicos, con moitos problemas, e eu xa sei que é moi fácil agora vir a decir. Agora, se algunha modificación se fixo nos últimos anos é esta. Pequena, un paso corto, totalmente de acordo. Vamos a dar pasos longos. E a ver onde están vostedes e os demás desta corporación. Nós nos comprometemos a que se van seguir dando pasos. E iso é o que podemos comprometer. Seguir traballando, que esta saia adiante, e seguimos traballando en que saian revisións puntuais e revisións do conxunto do noso concello. Hai cousas que se poden facer en 2 anos e hai cousas que levan 7. E iso o sabemos todos os que traballamos nesto. Para min o relevante é que hoxe solucionamos un problema a moita xente e que en moi poucos meses se van poder dar licencias neste concello de vivenda unifamiliar que tanta falta fai. E moitos usos que se podan facer no noso concello, que a xente pode vivir e traballar no noso concello, que eu creo que é a finalidade básica desta modificación e de todas as que faremos en adiante. Moitas gracias. Pois, se lle parece, procedemos á votación. Votos a favor? Apróbase. Perdón? Bueno, abstencións, unha de unha señora. Pois moi ben. Pois nada máis, moitas gracias a todos e a todos. Damos por rematado este pleno.